Nós entendemos que reprobamos esta actitud da Xunta de Galicia contra o Colexio Felipe de Castro. Fai 2 semanas anunciouse por parte tamén da Xunta de Galicia un recorte que logo, pois, na nosa opinión, visto toda a resposta e toda a implicación que tuvo a veciñanza de Noia criticando ese recorte, pois resulta que foi un erro administrativo e o venderon como un erro administrativo, pero o que estaba claro é que recortes vai haber e vai seguir habendo. Dende a formación exixenlle ademais ao equipo de goberno que dote de máis medios aos centros educativos do municipio de cara ao inicio do curso, dándolle prioridade aos servizos de conciliación, tanto ao plan Madruga como aos comedores, así como tamén á limpeza dos colexios. Nós entendemos que o inicio do curso ten que ser seguro, o Concello ten que habilitar medios para que ese inicio do curso sexa seguro, xa que a Xunta de Galicia non o fan. Nós entendemos que os servizos de conciliación, tanto o plan Madruga como comedor escolar, teñen que estar asegurados. Non se pode derivar nas AMPAs a responsabilidade de leválos a cabo. Debe ser o Concello quen asuma esas funcións como propias, aínda que só sea durante a pandemia e durante este estado. Polo tanto, nós entendemos que aí debemos arrimar o hombro, o Concello debe arrimar o hombro. Arrimar o hombro significa dotar de financiación para esta cuestión e, polo tanto, esa é a nosa posición. Tamén outro dos problemas que está tendo a comunidade educativa é a limpeza. A limpeza corresponde ao Concello debido ao pacto local e, polo tanto, necesítase intensificar esa limpeza dun xeito exponencial.